Uns 220 maiores participaron onte domingo no restaurante O Trapeiro no tradicional xantar de confraternidade que organiza o Departamento de Servizos Sociais que dirixe Silvia Agrafojo. Na comida, que volveu a celebrarse despois de 2 anos a consecuencia da pandemia, participou a práctica totalidade do equipo de goberno, entre os que se atopaba a propia alcaldesa Teresa Villaverde, que fixo alusión na súa intervención á importancia de poder recuperar este tipo de eventos. Foron uns anos difíciles no sentido que non nos pudemos reunir, non se pode decir perdidos, pero perdemos moito contacto entre nós porque non salíamos, non podíamos ir ás parroquias, pero seguimos estando aquí para escoitarvos as cousas boas e as cousas malas tamén, porque tamén as hai. No acto tamén tomou parte o director xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Jacobo Rey. Simplemente agradecer a alcaldesa de Lusame que me invitara a esta festa que todos tiñamos ganas despois, como ben dixo, de todo o que pasamos, de estar xuntos de novo, comer, falar, charlar, contar penas e alegrías e emplazarnos de aquí un ano. Aproveitouse ademais a comida para renderlle homenaxe a varios veciños do municipio, entre os que se atopaban os asistentes de maior idade ao xantar, un galardón que recaeu en Herminda Neo, de 92 anos, e Manuel Escudero, que o vindeiro mes de xuño cumprirá os 93. Tamén se realizou un recoñecemento especial a Francisco Avelino García Nieto, presidente do Club de Xubilados e da agrupación O Son do Pote, ademais de a 2 matrimonios moi coñecidos no concello, como é o caso do formado por José Luis Abeijón e Mercedes González, e o outro de Ramón Filgueira e María Teresa Collazo, esta última ademais recentemente falecida.